un pobo que foi quen de manter contra vento e maré os seus sinais de identidade, a lingua e a cultura, e conservar un amor pola terra e unha identidade colectivas dignas de envexa. E chegamos aquí despois de superar múltiples avatares históricos que tiveron sempre un denominador común, a discriminación e o maltrato do Estado español. Outros terían sucumbido, de feito, moitos fixérono. Galiza sobreviviu e aquí está, en pé, disposta a conquistar un futuro mellor. Como non imos sentir orgullo de ser galegos e galegas? Non podo deixar de pensar que mentres nós estamos aquí, en Gaza continúan os asasinatos de nenos e nenas inocentes, continúa a fame e continúa a violación sistemática dos dereitos humanos. Cantos mortos máis necesitan para parar este xenocidio? Que máis ten que pasar para que Europa deixe de ser esa vergoñenta comparsa dos Estados Unidos, da OTAN e do Estado criminal de Israel? Nós sabemos que estamos do lado correcto da historia e hoxe desde aquí queremos decirlle ao pobo palestino que non está só, que teñen todo o noso apoio e solidaridade e que sí, Palestina vencerá e acadará a súa liberdade. Fronte a unhas forzas estatais que venden o país, os galegos e as galegas poden contar co BNG. Xa o demostramos con Ence, con Nunca Máis, coa mina de Corcoesto, coa mina de Touro, co boom eólico depredador e volveremos demostralo con Altri. Imos parar esa bomba ambiental no corazón do país. Altri non. Porque somos un gran país cun gran futuro por gañar. Viva o BNG, viva Galicia!